Teño que cruzar a ría, teño que cruzar a ría. Teño un amor en Rianxo e outro en Vilagarcía. Bueno, sentamos aquí un pouco á sombra, descansamos un pouco aquí nestes cepiños. E mira quen ven aí, a señorita de Barcelona, que finura, que elegancia. Si, ven co dedal e as agullas na mao, que xa a chamaron para facerlle o traxe do neniño do vinculeiro. Esta non cruzou a ría, cruzou o país pa irse a Barcelona. Bueno, antes de nada, buenos días a todos. Buenos Buenos días. días. Buenos días. E señorita, señorita, eu non son. Si que o es. Non. Eres señorita como as de leilón, que foron señoritas ata que morreron. Ela sí, pero eu non. Sí, a señorita Luz, a señorita Dorinda, a señorita Maruja e a señorita Dorinda. Sí, xa o sei, pero é que eu non son desas señoritas. Eu son unha persona, son unha señora. Ai, mira, unha señora. Unha señora, se non o sabedes, que teño cara de señora ou de señorita? Señora. Bueno, porque eu caseime e teño familia. Entonces son unha señora. Mira, que E nivel. as señoritas de leilón creo que non tiñan familia. Tiñan Por familia. eso foron señoritas ata que Ata que morrer. Non lles fagas caso, muller, que senón tu le enche a cabeza. Ves entonces facerlle o traxe ao neno? Sí, xa me chamou o vinculeiro para que lle viñera a facer o traxe do bautizo. Entonces, pues, bueno, isto. Vaite, vaite, que honra! Traballar pa quen ten cartos e non solta un peso. Bueno, vouche dicir unha cousa, tú non te preocupes de eso, porque a min pagar vanme pagar. Sabes? Pagar vanme pagar. No, se non me pagan en cartos, páganme en especies. E se me pagan en especies, pois mira, vou coller un cabrito, unha mula e un rancho. Madre mía. Iso é o que me van dar. Un rancho, Tranquilo. unha mula. Se che pagan cunha galiña choca. Bueno, Unha galiña choca é moito. Un anaco de touciño con rela. Estas rastas de cebolas a punto de podrir. Esas, como esas teño o seu, pero douches gracias por traelas, eh? Gracias. A todos polo que me dades. Moi ben. Sodes ben xenerosas, ó, sodes ben xenerosas. Sabían vos de dar a vos ese pago. E ti non tiña as cebolas máis ruís, porque senón traíalas. Non, claro. Ai, Solina, canto tempo! E ti non cosías en Barcelona? Eu cosía. Cosía nunha casa de facendo vestidos de novia. Entonces, pois bueno, os vestidos de novia son moi bonitos, pero para facelos tamén costa un poquiño, levan moitos adornos, moita seda, e levan tamén, pois, algúns que levan unha cola moi grande, de 3 ou 4 metros. Unha de tres, outros de unha, outros de dúas, pero hai algúns Teñen que che levan ter máis. forzar novias para levalo. Entonces eso para levalo, aquí estou agora. E sei que te chamaron para facerlle o traxe ao neno. Pois sí, sí que me chamaron, chamaronme para que lle vai a facer o traxe do bautizo ao neno, do vinculeiro. Entonces iremos facelo. Porque és a mellor costureira Isolina da parroquia e queren que o neniño vaia guapo. Mamá, que te falei que dar bos días. Tes razón, Susiño. Bos días a todas. Buenos días. Pois xa que estou aquí vouche pedir un favor, Isolina. A ver, dime. É que mira como ven o meu Susiño, que parece que lle roubaron media perna. Bueno, Media perna non, muller, o que parece que lle roubaron medio pantalón. É que o rapaz medrou máis que a erva en maio. Ou laváchelo con auga quente, encolleu, que tamén pode ser. Que non, que o pantalón era do seu curmán que llo deu. Pero este medrou moito de súpeto e mira, xa lle queda curto tamén. É que como moito chorizo e tengo moita forza. Aí si lle van, faz moi ben. Cando se está medrando hai que comer ben. Quédache ben curto o pantalón, ó, venchese ben as pernas. Que se me ven las pernas mellor, que son bonitas como los de miña mai. Caramba, po rapaz. Quere que lle miren as rapazas pelas. Quen pode é quen non cala. Onde hai boa perna, así se gasta o pantalón. Bueno, Isolina, entonces dames as medidas. Pongamos en lei. Ui, trancobao! A ver, Xosiño, ponte ben, que tes unhas pernas na cabeza moi bonitas. Sí, pero non necesito varias muñeiras. Non. Tes unhas pernas moi bonitas, moi bonitas. E son xusto para bailar muñeiras. Que no. Bueno, pero cando... Ou bailo e se me dan roscas ou bicos. Pero dámosche roscas ou bicos, o que queiras. Pero mira que atrevido é o rapaz. Xa quere cobrar antes de traballar. Igual que a modista, primeiro fala de cartos, despois de ranchos, de becerros. De ranchos. Bueno, deixade tranquila que ten que traballar. O pantalón hallo arreglar, verdad? Sí, non te preocupes que o pantalón é de arreglar. Que se acaba o conto, xa está. Bueno, pois ti xa me dirás canto é. Eu cartos non che podo dar, pero podo che ofrecer unha galiña puñedora ou... Unha galiña puñedora, un rancho, un becerro... Se sigues así, has ter que montar unha granxa. Eu estou neso xa. Ai, bueno, xa me parece. Tú non te preocupes que xa o arreglaremos. Calar un pouco e contarme un conto. Veña, eso. Pois ale, calamos e que conto un conto. Bueno, pois vou contar eu logo un conto. Un día, aí aquí nesa casa hai encuentro, quixeron prender lume con erva mollada. E en debe... Eso botaba fume, sí. Non quentaba nin nada. Sí, solo botaba fume e non quentaba. E puñéronse uns cuantos ao rededor do lume para cantarse, sentados así como a parvos. E pasou por ali unha vella e dixo: isto é fume de palabras. Barullaban moito, pero quentar... Pero quentar non quenta nada, nin sirve para cocer un ovo. Por eso que moito fala e moito barulla, nin quenta, nin arde, nin solo enche o fume de aire. Aplica tu conto, Isabel, aplica tu conto. Muller, serei eu tan tarabexa? Non, o conto gustache ben. Non, pero o conto gustache. Explica. O seu conto do burro e a pata rota. Un burro vello levaba cada día dúas potas colgadas ao lombo. Unha estaba inteira e a outra estaba fendida. A pota que estaba rachada vivía triste, pero díxolle o dono: mira o camiño por onde vas cada día, por onde vas perdendo a auga. Medraron flores, o seu defecto regou belezas sin sabelo, díxolle o home. Pois a min gústamo da pedra caladiña. Había unha pedra pequena nun regato, media fundida no barro. E as outras ríanse dela porque non brillaba como as que estaban ao sol. Pero ve un día de treboada, botouse unha riada e arrastrounas a todas, menos a que estaba fundida. Por eso, Susiño, non fagas moito ruido, se non sabes se resistirás á próxima enchente. Pois eu vou vos contar o conto da galiña sin galiñeiro. Había unha galiña que non tiña galiñeiro. Dormía donde podía, poñía donde lle cadraba. E as outras dicían: así non se vive. Pero cando veu a raposa, todas foron collidas no mesmo corral. A que non tiña galiñeiro, escapou. Por eso, a liberdade é vivir sin tellado é dormir co ollo aberto. Pois eu vou vos contar o conto do rato que quería voar. Había un rato que quería voar e cada vez que o intentaba caía de cu. Pero el seguía intentando cada día. Ata que un día apareceu un paxaro e lle dixo: non voas, pero eres o máis valente. E el contestoulle: non voo, pero subo. Así que pensou: se non podo ser paxaro, serei esquío, que tamén anda por as árbores e con máis xeito. E mira que ben se lle dan os contos a Luliña ao Sosiño. Bueno, deixadevos de tanto falar e moved o cu, que imos cara a casa do vinculeiro ver coñecer o neno que xa lle dixen antes ás criadas. Veña, deixado que estades a facer e imos todas. Ai si, vamos aló, porque é o primeiro da casa nova, e xa se di que saiu cun pelo e todo. Eu teño moita dor nos pecados, claro. Quizá lle fixen unha manta que nin as moixas do Carme a teñen tan bonita. Bueno, pois é o día do bautizo e lle levar esta gasolina. Xa non sei se aprobarías ti, Isabel. Bueno, un pouco falta, pero falta pouco. Eso non hai que Que decirla. sirve para lle fregar o ombigo se lle doi a barriga. E máis así poden brindar os pais e botar uns aturuxiños. Ai, non, con eso poden aturuxar ben. Bueno, pois eu así tamén vou con do vinculeiro. Se queredes, imos todas xuntas. Si vou con vos. Secas quitou a cara de súa nai, como seña ruín como ela. Pobriño, as desgracias nunca che veñen só. Non, cando as cousas salen tortas non hai que lle facer. É como que nombre lle poñería. Se non o elixiron, eu hei lle dicir que lle chamen Andrés como meu avó. Que va, mellor Manuel, que nombre de ben e dá fortuna. Non, señora, Anxo, que xa ven protegido. Ese é moi fino. É mellor Pepe, que vale pa todo. Vale pa o cura, vale po taberneiro e mismo po cantareiro. E por que non Santiago, que xa ten santo maior? Bueno, xa está ben. O nome teño que elixir os pais, non vos. Os pais teñen que deixarse aconsellar. Bueno, eu teño aquí unha medalliña co nome E vaise chamar Santiago. Bueno, Vaise bueno, chamar espera, Manuel. espera. Teño aquí unha medalliña co nombre de Andrés, que así xa me sirve de agasallo. Quero que se llame Suriño como a mí. A eso. É nombre de... Vai ser o gobernador. Con ese nome vai ser o gobernador. Bueno, o neno chame como se chame, Nombre de é que el que medre. San, forte e sen fame. Vai pasar fame o fillo do vinculeiro, Bueno, muller. tedes razón. Bueno, practicade unha canción para lle cantar, veña. Bueno, Manuel. pois como vai ser Pepe? Ai, Pepiño, adiós. Ai, Pepiño, adiós. Ai, Pepiño, por Dios, non te vayas. Quédate con nos, quédate con nos. Non te vayas a afogar a playa, como nos pasou a nós. A vos de pasar a vos. E vaise chamar Andrés. Pepe.